Presentamos a Fernando Javier, gracias por acompañarnos. Dixéchesme que eras de Santa María de Oia. Sí, vivo aí. Ben, e vainos a falar de arte rupestre no suroeste galaico e noroeste de Portugal. Reiteroche as gracias que lles puxemos e que lle damos a todo o mundo por aceptar a nosa invitación. Cando queiras. Sí, boas tardes e en primeiro lugar agradecer a invitación para estar aquí. E en segundo lugar, unha breve introducción. Ademais está presente a persoa de quen eu lle copiei a idea de que a zona da fronteira luso-galaico é unha zona que ten uns elementos diferenciadores bastante claros con respecto ao resto do que consideramos Grupo Galaico do Noroeste Peninsular. En realidad, esta zona, por eso teño esta primeira diapositiva, está marcada pola desembocadura e polo tramo final do río Miño. Isto é precisamente a zona da desembocadura do río Miño. Isto sería o Castro de Santa Trega, e este é a marxe en galaica e este é a marxe en lusa. Perdón. Me vou a ceñir exclusivamente a esta área xeográfica que, digamos, ten un límite casi natural no Val Fragoso polo sur da ría de Vigo, os vals do Tea, as zonas do Condado Paradanta e a zona do Val Miñor e Costa Sur e a marxe portuguesa do Miño. Un breve repaso, porque se chegamos ao coñecemento que temos agora de todos estes gravados, non é precisamente por arte de maxia, sino porque ao longo do tempo hai unha serie de investigadores e entidades que foron recollendo, reflexionando e aportando os seus traballos. Eu destacaría, en primeiro lugar, para min, independentemente da importancia que tuvo no seu momento os achádegos dos petrolíferos do Castro de Santa Tegra, que foron os que puxeron de actualidade os petrolíferos na zona, destacaría por enriba de todos Eugene Jalai, un jesuíta que durante a estadía dos jesuítas no mosteiro de Santa María de Oia publicou durante 5 ou 6 anos, nos anos 20, entre os 25 e os 31, sobre todo no boletín da Comisión Provincial dos Monumentos de Ourense, publicou tanto estacións de grabados rupestres da marxe en galaica como da marxe en lusa. O boletín da Comisión Provincial de Monumentos de Ourense, que había en esa época, tamén publica estudios sobre a zona de Lañelas, de Abel de Viana. Estou a falar de traballos moi antigos porque me chama a atención que as lecturas que podemos consultar hoxe en día, a pesar dos anos transcurridos e dos medios bastante rudimentarios cos que eles traballaban, resisten perfectamente ao análise actual. Pois hubo unha serie de institucións como o Museo Municipal de Vigo nos anos 80-90 ou a Universidade Portucalense de Porto, no que destacou Eduardo Jorge López da Silva cos seus traballos en torno a zona de Valença do Miño, a Fife, Camiña, etc. E destacaría nos últimos anos a dúas personas. Eu non sabía, en principio non sabía que iban a estar aquí, o sea que non o fago sin tratar de facer a pelota en absoluto, como é Ramón Fábregas e Richard Bradley, que no ano... ¿Por qué se me foi isto, por favor? No hai señal. Sí, pero se me foi la perona. Como é que Richard Bradley e Ramón Fábregas nun traballo no ano 99 tratan de reflexionar sobre os elementos diverxentes e semellantes desta zona que eles denominan de transición. Tamén de Ramón Fábregas o traballo máis documentado de análisis de grabados rupestres e territorio na zona de Vigo, e de José Farrey e María Xosé Soto un traballo exhaustivo sobre os petrolíferos nos castros que integran un bon número de xacementos desta zona. Na distribución territorial eu escollo o caso de Oia, evidentemente vivo ali e tamén porque é a zona máis coñecida, incluso os traballos de rexistro por parte da Consellería de Cultura a raíz dos incendios e riadas do ano 2006 e estes traballos efectuados no 2007 e no 2008 provocaron tamén que o noso coñecimento sexa moito maior e este máis documentado. É digamos, paisaxísticamente, falando así con colegas, ten bastante que ver co, digamos, se estuvera en Portosón, Oia podría ser
Portosón e o Barbanza podría ser a Groba, salvando as distancias de que a franxa litoral de aquí do Barbanza é moitísimo máis amplia que a da Costa de Olla. Pero temos en 3 km en línea recta, aproximadamente pasamos de estar ao nivel do mar ao pasar a 600 metros. E temos unha primeira apreciación que ahora sabemos, ao principio non o sabíamos, pero ahora constatamos que son esta línea de puntos verdes, son os petroglifos que están entre 100 e 200 metros ao nivel do mar. En esa franxa da ladeira temos todo un grupo de petroglifos posiblemente os máis espectaculares. É curioso, pero isto é así. E que nos dice? Pois estes petroglifos están situados precisamente na periferia desta franxa que é a zona de potencial explotación agrícola do territorio. Isto tamén o podemos constatar noutros sitios, como en Val do Fragoso en Vigo ou no Valmiñor, onde os petroglifos se distribuyen pola marxen dos territorios que podrían ser explotados agrícolamente. Que temos? Que elementos temos, para non falar directamente xa dos petroglifos? Temos uns elementos que aparecen en toda esta zona, que son os muiños, que poden aparecer aillados, pero poden aparecer formando parte tamén das superficies con grabados rupestres. Evidentemente un muiño non é un grabado rupestre, non é un petroglifo, é un elemento de utilidade. E me parece que isto me está comiendo diapositivas, ou non? No, pero va bien. Os emprazamentos dos grabados rupestres. En principio temos unha amplísima diversidade. Temos emprazamentos como este, que non sabemos que aquí había un petroglifo, pero si identificamos na paisaxe un outeiro facilmente. Subimos aquí, hai petroglifos. Outro tipo de outeiro destacando na paisaxe, nos acercamos e hai petroglifos. Pero isto non é sempre así. Temos petroglifos tamén a Rentochan, que sin ningún tipo de elemento ou accidente xeográfico que o destaque. En canto ao repertorio iconográfico, é un repertorio, me remito a este do Concello de Olla, o podemos trasladar a calquera parte da zona de que nos ocupa, e como sempre, e como pasa no resto do noroeste, pois hai un numeroso representación de coviñas, que é o máis numeroso. Evidentemente, se quitamos eso, son as combinacións circulares e disminúen outros elementos. As coviñas aparecen tanto en grupos aillados como formando parte de outras figuras, e os que máis chaman a atención son estes grandes grupos. Por exemplo, esta superficie ten máis de casi 300 coviñas. Evidente esta tamén do lado portugués, que destaca porque aparecen distribuídas por distintos compartimentos no que está dividido o panel. Os círculos, este é un elemento común tamén de todo o repertorio iconográfico galaico, e o que destaca son as grandes combinacións circulares, como poden ser estas na marxen galaica do Miño, como son estas de Tebra, que chegan a alcanzar hasta os 3 metros e medio de diámetro, que é unha auténtica salvaxada. Temos do grupo destos. Son bastante frecuentes este tipo de superficies de gran tamaño pola marxen do Miño, tamén en zonas de Arbo ou en zonas portuguesas como esta de Montefortes. Dentro deste apartado de combinacións circulares hai algunhas particularidades. Sempre aparecen moitísimas ocasións aproveitando resaltes naturais da rocha para darlle, digamos, un maior realce. Hai certas composicións que aparecen compartimentadas, con óvalos que no interior aparecen divididos por cuadrangulares, ou como neste caso. E despois temos que decir que dos 6, por exemplo, un elemento moi reiterado son a representación de espirais, de pequenas espirais en toda esta zona, e que dos 6 laberintos, que só hai 6, inda que parezca que hai moitísimos máis laberintos polo abuso reiterativo que se fai deste elemento en todos os produtos de souvenir. Só hai 6 laberintos como tales ben feitos nos petroglifos galaicos, e 2 están na Serra da Groba precisamente. E, digamos, como elemento particular a destacar no repertorio xeométrico está esta superficie de Mougás, en que non é unha representación tradicional. Observamos que son representacións
como diríamos, incompletas, non chegan a facer círculos pechados e que nos, vamos, non é unha impresión solo miña, sino de outra xente que ten tratado de explicar isto, que se acercan muitísimo á arte funeraria dos monumentos megalíticos, concretamente dos monumentos megalíticos bretóns. Ao lado temos precisamente unha fotografía dunha lousa da Cámara de Gabrinís na Bretaña, e as semellanzas son evidentes. Pois, outro elemento tamén estrano son esta serie de figuras cuadrangulares que non saberíamos definir que son, si doliformes ou que son, ou estas outras de nova localizadas non fai moito tempo, que teñen certa similitude con estas figuras que aparecen no Concello de Teo e que poden relacionarse de algún xeito cos ídolos do Cantábrico, ora con certas diferencias. E o que sí aparece moitísimo como elemento moi particular no suroeste son as figuras asedrezadas, non? Máis de 70 figuras proporcionadas, perfectamente cuadrangulares, sobre a que hai moito, podese debatir moitísimo, e non, por brevedade de tempo non vou entrar. Outro elemento tamén moi característico de toda esta zona son estas tremendas marañas de liñas, liñas unhas sobre outras. Aquí vemos 3 exemplos, son simplemente liñas, acumulación de liñas que non sabemos como interpretar. E despois xa pasamos a unha iconografía moito máis recoñecible, como neste caso é a das armas. Contamos con 3 representacións de armas en toda esta zona, unha no Monte Penide, que sería, vamos aquí, no fondo prácticamente da ría de Vigo, que é ao que correspondería este dibuixo. Despois contaríamos coa gran superficie de auga da Laxe na Serra do Galiñeiro, con a representación máis espectacular de armas do noroeste da Península Ibérica, e con outra representación no lado portugués, a única superficie hasta ahora coñecida, cerca de Valença. Esta é precisamente a estación, vamos, unha foto da estación de auga da Laxe con a súa coa súa panel tendente á verticalidade, e que ten moita semellanza, por exemplo, cunha pedra a bastante distancia dela, como é a Pedra Ancha de Dumbría, na provincia da Coruña. E aquí entramos, nas representacións de fauna, si entramos xa nunha serie de elementos bastante diferentes, topamos elementos bastante diferentes. Vamos a topar unhas representacións de animais como estas que pinto en azul, que, bueno, poderíamos, ainda que con certos matices, pero, bueno, poderíamos encuadralas dentro da forma máis xeral de representar dos cervos nos petroglifos galaicos. Pero, por contra, atopamos tamén unha serie de figuras que son as que pintan vermello, que son de carácter moi esquemático, que son, digamos, danlle un carácter diferente a toda esta zona. Coas figuras que máis ou menos poderíamos entender como representacións normais, as temos aquí, estas do lado galaico e estas do lado portugués, que tamén, postos a analizar, teñen su tela, porque teñen certos elementos de desproporción, pero, bueno. Dentro destas figuras, por exemplo, destacaríamos este panel de Quinta da Barreira, en Valença do Miño, no que aparece precisamente esta figura que a que máis chama atención, porque ten unha lanza sobre o seu lomo, figura que recorda algunha de aquí perto de Rianxo, que tamén aparece con un arma semellante no lombo. E o máis quizá chamativo desta superficie é que poderíamos aparentemente diferenciar diferentes tipos de animais, cousa que é bastante difícil, pero se nos fixamos nesta figura, que ven a ser esta, ten unha apariencia de équido, por decir de pollino, bastante notable. Si nos fixamos nestas figuras que parecen estar representando como se fora algún tipo de bóvido coa cabeza prolongando os cornos hacia adiante, non sei, parece que estaríamos ante diferentes tipos de representacións de animais. E isto é o que estaba comentando como elemento diferenciador. Estas figuras
tan esquemáticas, por exemplo, esta pedra, digamos, con máis número delas, ten máis de 40, non recordo ahora cuántas, unha parede vertical, e todas, se vos fixades, todas son, o corpo do animal está definido por unha liña que podríamos comenzar no extremo do rabo, configura o lombo, chega o pescozo e a cabeza, e desa liña parten as patas, as extremidades, tanto dianteiras como traseiras, en vertical. Este panel ten problemas, a pesar da súa espectacularidade, nos ocasiona bastantes problemas porque aparece algunha figura trisquelada que cronolóxicamente nos descontrola un pouco. Ese tipo de figura se distribúe, por exemplo, por árbol. Aquí temos outras figuras bastante semellantes, con certos matices, pero volvemos a topar as figuras de corpo definido por unha liña que se prolonga hacia o rabo e hacia o pescozo e hacia a cabeza. Esa ten a particularidade de que presenta na dereita presenta un antropomorfo e no centro, esta composición é superinteresante, porque no centro presenta uns círculos concéntricos dos que parece que sae un medio cuadrúpedo por aquí. Outra dos paneis de grabados deste tipo máis espectaculares, este atópase en Viana do Castelo, na praia de Fornelos. Seguramente, podo me equivocar, pero seguramente o petrólifo máis ao lado do mar que vamos a topar, porque a situación deste petrólifo é aquí e o mar chega hasta aquí, o sea, está precisamente na praia. Pero o curioso deste sitio non é só isto, sino que máis adiante hai outros petrólifos que precisamente están tamén pegados ao mar. É un panel está bastante destrozado, lóxicamente, pola acción da salitre, evidentemente, e entonces distinguese bastante, os grabados se distinguen nesta zona, para que se poidan ver mellor asunto este calcolado, que se ve que estamos, para que se vexa que estamos falando desta figura. Isto que sucede cos animais, evidentemente, vai a verse tamén reflectido de algún xeito, a mesma problemática no caso das esceas de montas. Teño en vermello, aínda que, bueno, tamén teñen a súa tela as figuras que teñen o corpo definido pois de forma máis perimetral, e nas escenas de monta volve a aparecer este elemento esquemático. A modo de asociación home e animais, este seguramente é o panel máis interesante. Desgraciadamente os incendios do 2006 o deixaron bastante destrozado, e isto é unha lectura feita bastante antes. E aquí se ve pois este persoaxe que parece que porta un lazo. Hai toda unha serie de animais esquemáticos, asociacións de figuras humanas nos cuartos traseros destes dous cervos. Non sabemos se son representacións de zoofilia ou pode ser calquera outra cousa. Isto é así, é dicir, esta figura é moi interesante porque precisamente cando a titulo A superficie con carros de Eugene Yalay é porque Eugene Yalay no seu momento se armou, digamos, la picha un lío aquí, e interpretou isto como rodas, asociou estos dous zoomorfos, e bueno, levado polo contexto da época no que se falaba moitísimo do comercio coas casitérides, a busca do estaño e tal, bueno, larga unha interpretación ao respecto que, bueno, que non era verdade. Pero, bueno, podo decir que probablemente de todas as lecturas que teño revisado de Yalay é a única na que existe esta diferencia, e o cual, volvo a repetir, que cos medios que el manexaba na época, en fin, hai que respetalo moitísimo. E esta é unha figura, unha escena de monta, que atrae a colación polo interés que ten de que aparenta que hai dous xinetes montando o animal. O podemos ver aquí. Es decir, a pedra estaba en bastante mal estado, e, bueno, estos serían as cabezas dos xinetes, e as pernas se prolongan por debaixo do que sería a liña do corpo do animal. E como pedra estrela, digamos, dentro das representacións zoomorfos estranas ao mundo do noroeste, pois estaría esta. Esta pedra é moi famosa precisamente pola presencia desta embarcación. É dicir, son a única, digamos, Olla é o único sitio onde na actualidade
hai representacións de embarcacións coñecidas polo momento, non quero dicir que há máis. É dicir, pero ainda que non fora pola embarcación, simplemente polos cervos destacaría, é dicir, eu chamaría vos a atención pola finura das extremidades e a disposición destas extremidades tan finas que dan unha sensación de dinamismo moi forte e que, digamos, serían o punto culminante das representacións de cuadrúpedos diferentes ao xeral do Grupo Galaico de Arte Rupestre. Estes son un pouco unhas fotos que intentan reflectir un pouco estas figuras. Para resumir este apartado, nesta área temos 38 superficies con cuadrúpedos e 14 con figuras esquemáticas, ¿no? E isto sería un reparto por superficie. Hai que ter en conta que unha superficie representaría o 35%, que sería esa gran superficie de Baiona dos Campos con máis de 40 figuras. E para finalizar, referirme pois ao tema que máis chama atención de olla polo momento, polo que sale na prensa periódicamente, que son as embarcacións. A toda agora coñecemos 3 embarcacións, 2 nesta superficie. Este aspecto que presentaba a superficie despois da riada foi bastante desastroso, porque o arrastre da auga das rocas golpeou a superficie, fixo saltar, etc. Pero bueno, provocou tamén que esta zona se despexara e aparecera unha segunda embarcación nesta superficie. A terceira estaría noutra rocha máis arriba polo río Vilar. Esta embarcación, a interpretación da embarcación, esta é unha figura con luz nocturna, este é un calco de frotas e esta é a reproducción. Entonces interpretaríamos, hai unha rotura no centro da figura provocada por uns ciprianistas que no ano 1914, ademais así o reflexa un diario que había na Guarda, lendo Ciprianillo poñía que no río Vilar había, debaixo dunha pedra había un tesouro, dunha pedra que tiña un barco e tal. Entón, evidentemente, os tipos foron alá, dinamitaron parte da rocha, bueno, o tesouro non o encontraron, pero bueno, é dicir, nos legaron este destrozo. Pero bueno, é dicir, podemos interpretar, hai algunha discusión, como Fernando Alonso Romero decía que si isto é a proa, isto a popa. Bueno, podería ser tanto uno como outro, parece ser que sí, que podría ser isto a proa e isto a popa. Son embarcacións que teñen da proa e a popa moi prolongada, facendo roda e codaste. Este sería o mástil e estes serían os cabos que van do mástil a proa e a popa. Aquí hai algunhas diversencias sobre que podría ser isto, si podría tratarse de as marcas dos cosidos ou da ensamblaxe do casco de embarcación. Tamén podría ser indicacións de remeiros, como aparecen noutras representacións. Este sería un desenvolvemento da lectura da embarcación. En realidad estaríamos ante unha representación de unha embarcación coa vela desmontada, e debaixo poño algo que tuve a sorte de contemplar no 2006 na costa de Turquía, nun sitio chamado Uluburun. Naufragou no século XIV a.C., naufragou unha embarcación de 16 metros de eslora que iba cargada, entre outra, de cobre, de planchas de cobre e unha serie de produtos. Naufragou, bueno, pues un centro de investigación reconstruiu este barco e o tiña no ano 2006 precisamente en Bodrún, na antigua Licarnaso, diante do Museo Arqueolóxico. Como vemos, é un modelo de embarcación que podríamos asimilar bastante ao que acabamos de ver. A segunda embarcación ten a particularidade, das 3 embarcacións, esta é a que ten a particularidade máis interesante que destaco aquí, e é que ten, na parte dianteira, ten este elemento que se abre hacia fora, que é coñecido en términos que nos daría esta embarcación, que é coñecido como espolón atase a mar. O espolón atase a mar é un elemento que aparece xa en representacións de finales do terceiro e principios do segundo milenio antes de Cristo, precisamente para darlle estabilidade ás naves, non? É dicir, despois se utiliza como elemento de interés militar, pero aparece para precisamente facilitar o control e a estabilidade das naves. Este tipo de naves con espolón atase a mar, por exemplo, poño aquí 2 exemplos do século XII, do Mediterráneo Oriental, de Creta.
E neste cuadro o que pretendo reflectir simplemente é que, bueno, aclaro, porque sempre interpretamos que estas embarcacións corresponden a modelos do Mediterráneo Oriental. Solo un apunte. Porque alguén me pode decir, bueno, pero que pasa? Aquí non facían barcos de vera. Bueno, entonces por eso vou aclarar. Cando tratamos de encontrar, polo momento actual, eso non quere decir que mañán as cousas se xan de outra maneira. Polo momento actual, as representacións de embarcacións que temos en petrolíferos, teríamos que ir a petrolíferos escandinavos, son todas de embarcacións a remos, ninguna ten representación de mastro ou de aparello ou de algún rastro de vela, por tanto, descartado. Os restos físicos ou elementos de estructura de barcos encontrados físicamente, como pode ser o barco de Dover, os barcos, as embarcacións de Idade do Bronce, as embarcacións de Ferrybay en Inglaterra, ou as aparecidas en Dinamarca ou en distintos lugares da costa atlántica europea, polo momento non indican ningún destes elementos de embarcacións corresponden a embarcacións de vela, o cual, non volvo a decir, mañán pode aparecer alguna, pero polo momento non. Entonces, para digamos, ter algunha idea de a que modelo poderíamos asimilalo, recurrimos aos modelos coñecidos do Mediterráneo Oriental, e temos aquí en Creta, por exemplo, estos elementos de comezos do segundo milenio que vemos que a forma de representar é moi parecida a que emplearon os grabadores dos petrolíferos das embarcacións de olla, ou incluso as reproduccións quizás eu me quedo con estos, bueno, cada un pode, digamos, interpretar ou querer que cal se aproxima máis, pero a mí estas de Creta me parecen bastante, concretamente esta me parece bastante parecida. É dicir, podemos encontrar según que algúns elementos máis comuns, outros menos comuns, pero evidentemente temos que recurrir a este tipo de embarcación que, xa digo, é moi coñecida ampliamente desde mediados do terceiro milenio e ao longo de todo o segundo milenio. E para finalizar, como decía Ramón Fábregas e Richard Bradley, non se pode tratar os grupos artísticos prehistóricos como entes monolíticos, asenos ao paso do tempo, as dinámicas locais ou as influencias externas. E nada máis. Lamento.